Como sabedes, hoxe convócanos a posición do Bloque Nacionalista Galego respecto da reforma da política pesqueira común. A semana pasada, en Bruxelas, presentouse a proposta de reforma. Ali estábamos nós tamén na Comisión de Pesca do Parlamento Europeo para escuitar a posición da comisaria, unha posición que tivo enormes críticas por parte dos diferentes grupos políticos, incluído o grupo no que está representado o BNG, por ser unha posición superficial, por ser unha posición lamentable para o sector e, dende logo, por non ter en conta o aspecto social que é fundamental, é dicir, a desaparición de postos de traballo na frota galega e no que é todo o mundo das empresas e das explotacións de marisqueo, de baixura, de altura, de media altura e de toda a cadea de servizos que vai ligado á pesca, porque a pesca no noso país ten unha importancia tan grande que non só se limita á situación extractiva, senón que ten unha alta dependencia en toda a economía. Ocupa a pesca en Galiza xustamente o quinto lugar da nosa economía, é dicir, é un sector estratégico. O que acontece neste sector estratégico é que non hai detrás un apoio político. Neste momento, só o Bloque Nacionalista Galego está tendo unha posición defensiva, unha posición proactiva, unha posición positiva na defensa do sector. Estamos vendo como unha conselleira do mar que vai a Bruxelas, que chega en sustitución da Comunidade Autónoma de Madrid como se fora case un favor, cando é ou debería de ser un dereito participar nese Consello de Ministros Europeo, pois asiste simplemente de ouvinte, sin poder ter voz, sin poder ter voto a este pasado Consello de Ministros de Pesca. Estamos vendo como mesmo ven con unha actitude condescendente, amosando satisfacción polo que dixo a comisaria, afirmando por parte da señora Rosa Quintana que a comisaria parece que mudou de actitude, e iso non é certo. A comisaria ten un plan trazado que, dende logo, vai destruir o sector pesqueiro galego. E digo isto con absoluta información, con información dende dentro. A flota galega é un estorbo, en Europa, e coñecedores dese potencial xa dende o ano 86, a frota galega está sendo profundamente discriminada. Por lo tanto, a actitude da conselleira de Virde de Bruxelas e amosar satisfacción sobre unha proposta que é moi perxudicial para o noso sector e para o noso país en conxunto e a súa economía é para nós unha actitude vergoñenta, non? Como vos sabedes, un pouco para facer un resumo histórico do que sería a política pesqueira europea, unha boa parte destes males, desta crise que afecta ao sector hoxendía, ven dos tratados de adhesión do ano 86, desa negociación do principio de estabilidade relativa. Unhas negociacións que daquela o goberno español fixo que se sacrificara a pesca en función ou en favor de outras concesións, non? Neste caso, a Unión Europea, coñecedora dese potencial da frota galega, temía naquel momento que dominase o mercado e, polo tanto, era necesario poñer unhas limitacións que se estenderon no tempo. A pesca, como sabedes, é unha política común, é unha política comunitarizada. As decisións que se toman en Bruxelas afectan profundamente a nosa costa, ao noso sector. Malia ser comunitarizada, malia ser unha política común, esta política pesqueira até agora era intergubernamental, é dicir, decidíase no Consello, mas dende esta legislatura a política pesqueira decídese tamén no Parlamento Europeo. O Parlamento Europeo ten un rol fundamental e nese sentido quero voltar á afirmación do principio. Cando a conselleira do mar ven dicindo que a comisaria vai cambiar de opinión e que non lle queda máis remedio, porque resulta que polo procedimento de codecisión legislativa a comisaria ten que presentar esa proposta no Parlamento Europeo e esa proposta vai a ser debatida precisamente ao longo deste ano e durante o tempo do noso escano a partir de xaneiro en 2012. E polo tanto, esa proposta de reforma que recibiu a semana pasada numerosas críticas, pois vai ser enmendada dende moitos puntos de vista. Imos citar simplemente algúns. Que non se cuestione o principio de estabilidade relativa é, dende logo, inaceitable para Galiza. O goberno español
e, dende logo, o goberno galego teñen que cuestionar o principio de estabilidade relativa que marca Galiza teña unhas cuotas e uns tax diferentes. Por outra banda, cuestionamos tamén que non haxa programas plurianuais de pesca, programas científicos, avaliación dos estudos científicos, que dende logo foron moi criticados polo sector. Estes estudos científicos, que moitas veces son oportunistas, nós, por suposto, estamos a favor de que haxa eses estudos, sempre o decimos, pero que se saquen, que se publiquen, non en función de determinadas coordenadas políticas e intereses determinados de algúns estados membros, chámese Dinamarca, chámese Reino Unido, sino en función do estado das poboacións pesqueiras, do estado dos stocks, non? Por outra banda, sobre esa famosa sobreexplotación dos recursos mariños, habería que ir ás causas dela, en moitos casos, como acontece nas nosas rías, tamén derivadas da propia contaminación, da falla de limpieza. Cuestionamos tamén profundamente que a aposta que fai a Comisión Europea pola acuicultura, e así o dixemos a semana pasada no Parlamento Europeo, denunciando que a aposta pola acuicultura, como o caso de Touriñán, non pode ser a excusa para reducir a nosa flota, en especial a de baixura, pois para nós é tamén inaceitable. Non? A respecto da pesca de baixura e artesanal, a chamada pesca costeira, non? Que en Galiza representa o 80% dos empregos, non hai ningunha liña. É brilante pola súa ausencia nesta proposta de reforma. Polo tanto, a nós tamén vai nos corresponder falar desa pesca de baixura, que en Galiza non é que toque simplemente a centos de empregos en toda a nosa costa, sino é que afecta numerosamente a poboacións como Ribeira, como Muxía, como Cariño, como toda a nosa costa de arriba abaixo, onde non hai tampouco alternativas de emprego. Esta proposta de reforma brila pola súa carencia de aspecto social e ao ben Nega, pois vai tocar tamén defender no Congreso, no Parlamento Galego, nas vilas e no Parlamento Europeo toda esta posición. É curioso que a Consellería de Omar estivo realizando en Bruxelas numerosas conferencias sobre a proposta de reforma, defendendo a pesca artesanal, e que ningunha das súas reivindicacións foi aceptada pola comisaria. Ainda me lembro deste seminario, non, que foi mesa redonda sobre a política da reforma común de pesca, un debate europeo que foi en novembro, na que as linguas da conferencia eran o español, o francés e o inglés, por suposto, nada do galego, e na que non se falou moito do peixe, non se falou da nosa situación real a nivel emprego, sino simplemente pois, boas palabras cara ao que o actual director da Dirección Xeral de Asuntos Marítimos de Pesca da Comisión Europea, que é un galego que se chama Ernesto Penas, que é de CE e que está totalmente en silencio neste momento, sin explicarlle directamente, entendemos que ten unha función burocrática, pero tamén entendemos que podería explicar por que estas posicións tan agresivas contra a frota galega e contra o sector pesqueiro galego. Entón, simplemente cuestionar toda a reforma, nos seguiremos presentando iniciativas, e a aposta do BNG nestes momentos é reunións co sector durante todo este verán, dende o sector de baixura, o sector de altura, de media altura, o sector de transformación, os sindicatos, reunións de todo tipo para establecer unha proposta común de defensa da pesca galega en Europa. E esa proposta, pois, trasladarémola. Calculamos que a principios do ano 2012 presentarémonos en Bruxelas cun grupo do sector pesqueiro galego para negociar tamén pola nosa parte, sen intermediarios nin da Xunta nin do Estado, coa propia comisaria, para que saiba o que o noso sector de primeira man. Eu creo que das palabras de Ana Miranda se desprende xa o que o fundamento, non, da nosa posición política en relación coa proposta de reforma da política común de pesca da Unión Europea. Nos queremos manifestar con toda claridade, con absoluta rotundidade, o total rexeitamento do Bloque Nacionalista Galego á proposta presentada en relación coa revisión da política común de pesca. Estamos convencidos de que desde a Unión Europea están utilizando o argumento ambiental exclusivamente como coartada para justificar a destrución de flota e postos de traballo no mar,
non hai argumentos que justifiquen propostas dun calibre tan absolutamente agresivo especificamente contra o sector pesqueiro galego. Logo podemos entrar noutras consideracións, mas o certo é que de toda a política común de pesca en función da estrutura de flota en cada Estado membro, o sector pesqueiro galego é, con diferenza, o máis afectado negativamente de toda a Unión Europea por esta política común de pesca. Imos dar unha serie de dados concretos, non? Esta nova política común de pesca, por poñer un exemplo, prohíbe expresamente programas de renovación e modernización da flota pesqueira. En Galiza, a nosa flota pesqueira, os nosos buques teñen unha idade media de 30 anos. De 30 anos. Precisamos, como sexa, pôr en marcha este tipo de procesos. A Unión Europea prohíbeos. E prohíbese con esta política común de pesca. Impulsa, iso sí, clarísimamente, esta proposta comunitaria, a acuicultura industrial en calquer lugar e por calquer medio para sustituir a actividade productiva tradicional vinculada á pesca e ao marisqueo. Impulsa tamén a Unión Europea, a través do correspondente instrumento financeiro, a destrución da flota, que no caso de Galiza, mesmo se ten cuantificado, nun 40%. Segundo ese cálculo, sobran o 40% dos buques pesqueiros da nosa nación. E logo, xa, do punto de vista político, é evidente que a Unión Europea está a pisotear as competencias exclusivas de Galiza en materia de política pesqueira. Nos, en ordenación do sector pesqueiro, en augas interiores, teóricamente, estatutariamente, temos competencias exclusivas. Pois non, veñen uns señores da Unión Europea a dicir o que podemos pescar e o que non, como se debe pescar e quen pode pescar e quen non pode pescar. E iso para nós, como nacionalistas galegos, ademais, é intolerable xa do punto de vista político ou do punto de vista da dignidade que como cidadáns dun país e orgullosos da nosa condición, pois temos. E tornamos, efectivamente, unha situación de surrealismo político. Aquí estamos comprobando como a teórica resposta a esta política común de pesca ten a ver coa presenza da conselleira do Mar do Goberno do Partido Popular, Rosa Quintana, no último Consello de Ministros de Pesca da Unión Europea. Iso sí, nesa extraña e pintoresca alianza entre Galiza e a Comunidade Autónoma de Madrid, acompañando a conselleira da Comunidade Autónoma de Madrid, que ten uns enormes intereses pesqueiros, como podedes comprobar, na reunión do Consello de Ministros de Pesca, xunto coa ministra española do ramo. Por suposto, conselleira do Mar, asistindo como convidada de pedra, sin abrir a boca en todo este proceso. Logo aquí pode facer todos os fogos de artificio que queira, pode maquillar a realidade, pode dicir o que queira, mas o certo é exactamente iso. Nos estamos convencidos que esta proposta da política común de pesca vai na dirección de intentar eliminar un productor en termos de cantidade e de calidade extraordinaria como é Galiza en beneficio doutras flotas, doutros estados comunitarios. Nese contexto, nós, como Bloque Nacionalista Galego, o que defendemos, o que imos trasladar ao sector nas reunións que comentou Ana Miranda e o que estamos a defender en todos os foros políticos onde temos presenza, é unha alternativa real a esta política común de pesca que o noso xuízo pasaría polo seguinte. En primeiro lugar, presenza de Galiza en todo o proceso negociador de xeito directo e institucionalizado, con dereito de decisión e de obsesión, non como convidados de pedra, senón para podermos decidir e defender o noso, porque senón a experiencia demostra que ninguén o vai facer por nós. Defendemos as competencias galegas e mesmo reclamamos da Xunta de Galiza que se cumpre impugne xurídicamente no Tribunal de Xustiza das Comunidades Europeas calquer acordo da Unión Europea que pisotea as competencias propias. Nas nosas rías ou nas nosas augas mandamos nós, e ademais por lei, e queremos que iso se estabeleza formalmente. Non é normal, noutras palabras, que a Unión Europea para o ano 2012, para o próximo ano que ven, sabendo que as nosas rías están absolutamente inzadas de pescada, se permite o luso de dicir que temos que reducir aínda máis o 15% para o ano 2012. Pero quen son estes señores?
En base a que estudos? En base a que criterios? O que teñen é unha obsesión de reducir a capacidade productiva da flota pesqueira galega para non nos deixar competir con outros Estados membros. Ese é o esquema que se está reproducindo nesta proposta e que impón a Unión Europea de xeito absolutamente cruel. Rexeitamos, en terceiro lugar, a política de despeces subsidiados por parte da Unión Europea. Nos temos un dado que é referente ao ano 2010, que é terrorífico. Son cartos do Fondo Europeo da Pesca xestionados pola Consellería do Mar precisamente para a desaparición da flota. Iso sí, subsidiada, unha desaparición suave, lenta, unha morte doce. O ano pasado, a Consellería do Mar gastou 50 millóns de euros, ano 2010, para subsidiar o despece de 67 buques pesqueiros do noso país e a desaparición de máis de 1000 postos de traballo directos, multiplicade os indirectos inducidos en terra. Son cartos, efectivamente. Nós non queremos esas axudas. Esas axudas que as leven para Dinamarca, para o Reino Unido ou para onde queiran. Nós o que queremos é exercer o dereito a vivirmos do noso traballo no mundo do mar. Que nos deixen pescar, que nos deixen traballar. Os cartos, esas axudas, que as leven eles. Non imos pelexar por máis axudas para o despece. Nós o que queremos é poder traballar no mar, como sempre fixo este país. Por tanto, rexeitamos absolutamente esa política de despeces. Defendemos a erradicación dos privilexios dunhas flotas sobre outras. En concreto, rematar coa aberrante discriminación da flota pesqueira galega, efectivamente, desde hai 25 anos. E daquela, a derogación do principio de estabilidade relativa que institucionaliza que non todos somos iguais na Unión Europea, que daneses, alemáns, franceses, británicos, irlandeses teñen máis dereitos que nós. Teñen máis dereitos a pescar. E iso, para non, e incluso outros países extracomunitarios como Noruega, Rusia ou, inda que non un estado, as Illas Feroe ou Groenlandia. Defendemos que unha política común de pesca que se precie non só debe mirar para as grandes corporacións económicas, mas tamén para as traballadoras e traballadores do mar. Nos defendemos un apartado social que inclúa a dignificación sociolaboral dos traballadores e traballadoras do mar. No noso país, na nosa pesca, non hai un só mariñeiro que teña un convenio colectivo en ningún buque, en ningún segmento de flota. E iso é intolerável. En esta Unión Europea, seica tan moderna, tan democrática, tan avanzada, pois o lógico será que nese contexto, efectivamente, se dicten tamén normas para garantir que, do punto de vista social, traballadores e traballadoras non fiquen absolutamente desprotexidos. Queremos que se controlen as importacións, sistemas de control que eviten descartes como que se están producindo e así sucesivamente. Remato cunha última consideración. Male a todos eses fogos de artificio dos que falábamos antes en relación co papel da Consellería do Mar, nos estamos convencidos de que o goberno do Partido Popular está a vender literalmente o noso país. Propoñer unha alianza coa Comunidade Autónoma de Madrid para defender a flota pesqueira galega, ademais dun insulto á intelixencia, é unha auténtica tropelía política que non se sostén. É surrealista. Porque no fondo, esa Comunidade Autónoma de Madrid e o goberno do Partido Popular en Galiza compartillan xunto coa Unión Europea tres ou catro cuestións desta política común de pesca, que son a reproducción dos dogmas máis neoliberais, máis fanáticamente neoliberais en torno ao funcionamento da Unión Europea, as teses oligopólicas de concentración da capacidade de producir en grandes empresas, en grandes corporacións que impulsa a Unión Europea e que defende o goberno do Partido Popular, a aposta descarada pola acuicultura industrial que defende a Unión Europea e apoia o goberno do Partido Popular e a demanda de máis cartos para despeces de buques. Desde logo, se se vai repetir o ridículo dun goberno do Partido Popular chegando a Bruselas, como aconteceu aí uns meses, presentando un documento para pedir máis cartos para o despece e a simplificación dos procesos administrativos para acceder máis rapidamente a eses subsidios para despece, aí estamos literalmente vendidos. Por tanto, nos pensamos que hai marxe para poder enfrentar esta situación, pero iso depende, bueno, nos por suposto
temos a vocación de sustituir ao propio goberno da Xunta de Galiza, o Bloque Nacionalista Galego comprométese co sector pesqueiro deste país, vai no levar directamente a Bruselas e vai facer o que non está a facer e deber a facer a propia Xunta de Galiza, defender sen ningún tipo de inhibición a alternativa para a pesca galega. Presentamos tamén no Parlamento Galego unha interpelación para que a Consellera do Mar dé contas directamente de todo o que está a facer en relación con esta cuestión e das previsións que temos, e por suposto pois estaremos atentos e vixilantes para que todo este proceso que culminará a finais do ano 2012, por tanto ainda hai unha marxe, pero desde logo non se pode estar a dormir, pois conclúa a poder ser cun triunfo da xustiza para o noso país en materia de política pesqueira.